O sector do mar de Rianxo está a vivir un ano complicado. A falta de recurso e o mal estado dos bancos do libre marisqueo non deron alternativas aos profesionais. A semana pasada arrancou en Rianxo a campaña do bou de vara, que se uniu ao marisqueo como as outras actividades que desenvolven os profesionais da confraría local, donde está a ser un bo ano para o pósito, xa que se reduciu a cantidade de peixe e marisco que se capturou e se comercializou na lonxa. Xa se vía vir, este é un ano que depois das riadas que hubo no inverno e depois en marzo, aínda as chuvias que viñeron, víase que era un ano moi duro. Morreu a maioría do marisco, tanto en marisqueo como en bouxa daquela, xa se dicía que non se vía volandeira nas pezas do xeito ao principio da campaña, cando non se ven é porque non hai moito recurso. Xa nos esperábamos algo así, xa tiñamos previsto, pero si é un ano moi duro. Este é un ano que, como ben dicíamos en algunhas reunións de patróns, que é un ano que podríamos ter a ría cerrada para poder recuperala, porque hai vese de sobe, de todo tipo, vese un ano ideal para intentar recuperar un pouco a ría. Un ano máis, o libre marisqueo non foi unha alternativa viable para o sector, xa que apenas houbo recurso que capturar. Pero que é normal, é que eu vexo é que realmente o que estamos a remexer é a cría, estamos a remexer o marisco que está entrando en talla. Ese marisco ao final acaba morrendo, tanto subilo, levantalo, acaba morrendo. Como ben dixen antes, vimos dun ano que en outubro, noviembre e diciembre hubo moitísima chuvia, unha riada moi grande, depois en marzo hubo aí unha semana que choveu moitísimo e tamén unha mortaldade moi grande, que aí foi cando morreu os desoves que había anteriores. Este ano é que era visto que iba a pasar isto. O problema que estamos tendo aquí é que non hai un plan de regeneración para a ría. Lamenta que non haxa un plan concreto. Iglesias sinala que a Xunta está a dar as axudas habituais de todos os anos, algo que afirma non está a dar rendemento. E realmente esas axudas levamos 10 anos facendo o mismo e non está dando resultado. Aquí hai que cambiar a forma de pensar e a forma de recuperar a ría. E quen teñen a capacidade esta, porque teñen biólogos, hai estudios, hai de todo, é a Consellería. Polo que o sector solicita alternativas para traballar o antes posible na solución da falta de marisco nos bancos do libre marisqueo. Facendo o mismo durante 10 anos, a situación é peor de fai 10 anos e que algo está fallando. O que temos é que intentar cambiar ese sistema ou esa visión á hora de plantear recuperar a ría. É que non podemos estar, todos os anos nos están prometendo que van a labrar, que van a sembrar, que van a tal, e ao final nunca se fai nada, é que unha cousa leva a outra, leva a que está pasando a día de hoxe. Situación que suma na lista de problemas aos que se enfronta o sector, deixando o seu futuro no aire. Estás vendo abocado a deixar o mar e a buscar un traballo en terra. Eso está máis que claro, porque unha persona non pode sobrevivir con 400 ou 500 euros. E ti saca a seguridade social que che quedan 100 euros. Non é rentable para nadie. Diste, vale, un mes, 2 meses, ao mellor, porque podemos ver que son meses malos ou tal, vale, sempre pasou. Sí, compénsalos uns meses cos outros, pero se é así durante todo un ano non é rentable para unha familia. Hai que buscarse por vida, ao final o que faz é abandonar un pouco o mar e dedicarte en terra a un traballo, e pois o día de mañán, se isto recupera un pouquiño, volver á situación que tiñas agora do mar. Moitos profesionais deron o primeiro paso e comezaron a buscar opcións laborais fora do mar en Rianxo.